Moitas grazas, presidente. Moi bo día. Os poderes públicos de Galiza garantirán o uso normal e oficial dos dous idiomas. Potenciarán o emprego do galego en todos os planos da vida pública, cultural e informativa e disporán os medios necesarios para facilitar o seu coñecemento. Isto que lle acabo de ler, señor Feijó, non é o programa do BNG, é o que di o Estatuto de Galiza. E vexamos que leva feito vostede para cumprir o que é a súa obriga, cumplir o Estatuto de Galiza. Suprimiu a proba de galego no acceso á función pública. Incumple o Plan Xeral de Normalización Lingüística. Reduciu a presenza do galego no ensino e prohibiu o seu uso nas matemáticas e na ciencia. Excluiu o galego do 92% das escolas infantís das cidades. Implantou un programa na Xustiza que impide o uso do galego na administración da mesma. Cargouse a oferta para público infantil e juvenil da TVG, reduciu máis dun 50% o apoio ao sector do libro e reduciu drásticamente os orzamentos de normalización lingüística. Solla dica 8 millóns de euros, 3 veces menos que fai 10 anos. E poderíalle seguir así durante os 3 minutos relatando recortes e medidas contra o galego. A súa política lingüística resúmese nunha gran mentira, a imposición do galego. Aí sí que foi vostede un precursor das fake news, non se falaba delas e xa estaba vostede de avanzadilla. E por se alguén tiña algunha dúbida, podemos ver que é o que decía o seu programa nas pasadas eleccións. Non sei se o lembra, se quere recordo yo. La única lengua cuyo conocimiento será un requisito indispensable para el acceso a un empleo público será el castellano. Las lenguas cooficiales podrán considerarse un mérito, nunca un requisito. Por cierto, señor Feijó, esta es una propuesta que ustedes comparten con Ciudadanos e a extrema derecha. Pero tengo que confesarle una cosa. Después del pasado sábado, ese sábado que podemos chamar, ¿no?, como o sábado do perdón na Carballeira do Pino, quizáis temos algún motivo para pensar que pode cambiar. Fixo ali un acto de contrición e proclamou que desde ese momento o PP abandona o pensamento único, abandona a intransixencia e agora son de centro. Sí. A dúbida, en todo caso, é se ese acto de contrición tamén inclúe rectificar a súa política contra o galego. Por iso é, señor Feijó, se esa viraxe ao centro implica tamén abandonar a intransixencia contra o galego e empeza a cumplir as leis, o Estatuto, a Lei de Normalización Lingüística ou a Carta Europea das Linguas. Moitas grazas. Gracias, señora Pontón. Señor Feijó, para estar vostede tan centrado, ves un pouco obsesionado con Vox, ¿no? Para Vox, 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 señor Feijó. E a verdade, imagino que despois de ter avalado os pactos coa extrema dereita, porque os avalou vostede hasta neste Parlamento, chamará directamente ao seu homólogo de Andalucía para que rompa os seus pactos, porque parece o único coherente. En todo caso, alégrome que superemos o argumento do bipartito e agora teñamos o argumento de Vox. O que vemos é, fuxindo a vostede da realidade, é manipulando. Ou acaso non foi, señor Feijó, unha das súas primeiras medidas cando chegou a Xunta de Galiza cambiar a Lei de Función Pública para suprimir unha proba de acceso en galego? Porque iso é o que eu dixen, é que vostede é un manipulador e non deixa de manipular e manipular sempre todas as palabras. Sí, sí, efectivamente, por iso ten, claro que sí, por iso están os traballadores dos medios públicos todos os vendres desde hai un ano nas portas, para denunciar a manipulación a que someten os medios públicos deste país. E a min non me van poñer unha mordaza, non me van poñer unha mordaza, por moito que silencio, queiran por favor, os señores silencio, e señoras silencio, do Partido Popular. Silencio, molestoulle por favor ao señor Feijó que o citara. En fin, señor Feijó, vostede este sábado, nese sábado do perdón na Carballeira do Pino, dixo exactamente que o PP abandonaba o pensamento único en transixencia. En fin, se ahora tamén se desdí, pois é o normal en vostede, tampouco me sorprende. En todo caso, falounos de cumprir a lei.
é de cumprir o estatuto. E eu creo que vostede, non sei se o xura ou non, ou se o promete por convicción, non? Cos pactos con Vox non sei onde queda esa convicción estatutaria cos que querían suprimir o estatuto. Pero, en fin, mire, eu linlle o que di o Estatuto de Autonomía e vostede sabe, igual que sei eu, que o problema que hai neste país é que hai moitísima xente que cando a discriminan é cando utiliza o galego. E vostede mira para outro lado e é cómplice. E é tan cómplice, señor Feijón, que no seu currículum está ter sido o presidente que máis atacou a lingua galega. E non só atacou a lingua galega, é un dos responsables do retroceso que se está producindo da nosa lingua propia. Porque, mire, sempre se falou máis galego que euskera, pero sabe cal é a diferencia que hai hoxe entre o galego e o euskera? Que mentre o euskera avanza, o galego é a única lingua do Estado que perde falantes. E isto é responsabilidade, isto é responsabilidade directa súa. Mire, a propia Real Academia, nun dos seus últimos informes, di que o decreto do plurilingüismo crevou a tendencia de mellora da presenza do galego nas aulas e do seu uso formal e informal. A RAC di que a poboación co galego como lingua inicial caeu 20 puntos en só dúas décadas no país. Afirma que a involución sufrida desde o 2010 sitúa a presenza do galego na escola nos índices dos 90, 20 anos de retroceso. E os propios estudos oficiais que fai o Instituto Galego de Estadística, supoño que o coñece, señor Feijó, di que hoxe hai un 22% de rapaces e rapazas en Galiza que afirman non saber nada ou case nada falar en galego. Non sei se sabe o que di a Lei de Normalización Lingüística. Si quere un día quedamos paralela artigo por artigo. Eu se voulle decir o mandato que establece remate, no artigo, favor. E remato, remate. Señor presidente, silencio, 14... Silencio. Si me permiten os deputados e deputadas... Sí, remate, usted. Por favor. Siga. Silencio. Artigo 14.3. As autoridades educativas da comunidade autónoma garantizarán que o remate dos seus ciclos no que o ensino galego é obrigatorio os alumnos coñezan este nos seus niveis oral e escrito en igualdade co castelán. O Instituto Galego de Estadística di que vostede está incumplindo. Gracias. E non só que lle pedimos é que derrogue o decreto. Gracias, señora Pontón. Agora que está centrado, empece de... Gracias, gracias. Terminou o seu tempo. Gracias. Terminou o tempo. Gracias.